das casas, de todo eso, sabedes que agora, dicímolo moito aquí no Land Rover, hai moita xente que quere vir a vivir en Galicia, xente que é daqui de Galicia, vistes a Richard Gere, o que dixo estes días, mirad. So, Richard, te queremos como español. I am from Galicia. From Galicia. Since ancient times. Ancient time. I am from Galicia. I am from Galicia. Since the ends of time. I am from Galicia. Hey. Alejandra on my mind. Bueno, a historia é que xa sabedes que Richard Gere quere vivir aquí en Galicia ca súa muller Alejandra, que é daqui de Arteixo, non? Arteixo, Oleiros, de Oleiros. Vale, e rumorease que Richard Gere chamou a Galicia Bonita para que lle reformen unha casa que hai ali. Sería bonito, verdad? Ver as de Galicia Bonita aí con Richard Gere reformando a casa. Desto vai o seguinte sketch, está por aí Juan Ramón, aplauso grande, vámonos con el de Eva Iglesias. Antonio, sabes o que me gusta a min deste Land Rover diario? Que Roberto dice, volvemos nun anuncio e vos volves nun anuncio. Sin embargo, Antena 3 dice, volvemos en 7 minutos e tarda 8, 9, 10, o que lle apetece. E agora, se todo vai correcto, debe sair a alcaldesa. Pueblo de Traspazos, que tal? Moi boas tardes. Convoqueivos hoxe aquí porque teño dúas noticias. Unha boa e unha mala. A lotería non toca, pero estas mierdas tocan todas, Chamaron da Televisión de Galicia. Noticia boa, cal é? Ainda non empecéis, estate calado un pouco. Os da Televisión de Galicia, primeiro de nada, queren que a rondalla daqui de Traspazos vaia este viernes a Luar. Quen pode ir a Luar? Pois non sei, que día é? Como que día é? Que leva 40 anos en 2 viernes e acabo de dicilo xa o viernes a Luar. Mona, Pero é seguro, seguro que? eso non era Supermarket. E agora, a segunda cousa que teño que contarvos que é moi importante, necesito que estedes todos. Estades todos? Hai que convocar oposicións para a policía local, pero ya. Pasa. Que tal, alcaldesa? Perdona que vin tarde porque... Si son así os policías locales, como son os que están na escuela taller, Dios mío? Pepe. Unha cousa. Cheguei tarde porque fun ao Black... comprei no Black... No Black Friday. No Black Friday, comprei. Ven pa aquí. Ven pa aquí, que raqueta. Pa que? Vixe pa aquí, que raqueta. Antonio, vixe que raqueta aquí. Pero, tú xogas ao tenis. Julio. Non bicho a pelota de tenis na vida. Non teño unha raqueta na vida, pero valía 200. Estaba a 400. A semana pasada comprei. Non xogo ao tenis, pero bueno, doulle pa aí. Séntate. Es que é a raqueta que usa LeBron James, cuidado, LeBron James.
Bueno, que pasou, alcaldesa? Séntate. Oremos, Pueblo de Traspazos, Señor. xa sei que sabedes Has que llamado a la orilla, sonriendo, has dicho mi nombre. En la arena he dejado mi barca, junto a ti buscaré otro mar. ¡Silencio! Sabedes todos que a semana pasada... Non se escoita acá. Pois abra os oídos. Os que lle suban. Sabedes que a semana pasada estiveron aquí os de Galicia Bonita. Sí. Galicia Bonita, que é unha canción de Madonna. Galicia Bonita. Eso, Isla Bonita. É un Isla Bonita. Un programa da Tío Vega. Reforma en casa. Que van reformando polas casas aí. Sí. Que van uns albañiles, que arquitecta. E para arriba non discutindo, hai un vello con o jalpón. Sí. Estás todo sin recebar en Galicia. Recebada bonita, debía ser. Bien. Que pasou? Estuveron grabando un programa. Como? Estuveron grabando É que un non programa. escoito. Arre carallo. Estuveron grabando un programa na aldea do lado. Sí. E acaban de chamar a hora de Televisión de Galicia porque a obra tiña que ter acabado fai 6 días e aínda non acabou. E resulta que non hai rastro ningún dos albañiles. A pregunta é moi clara. Quen colleu os albañiles de Galicia Bonita? Roubaronnos. A ver, coller non é coller, colles un décimo de lotería, son personas humanas, non é coller. Sei ben do que estou falando, Pepe. Vale. Vou volver a repetir a pregunta. Venga. Quen colleu os obreros de Galicia Bonita? O mellor acabaron a obra xa, porque a veces a obra acabase no plazo que dicen os obreros, A veces. A veces. En Alemania, aquí no. Aquí Pero no, que decir, aquí no, aquí no. Aquí neste país o obrero dixe vou pa lunes e o lunes non ven e chámalo por teléfono e non colle o teléfono, tipo. Pepe, non te fajas o loco, porque sei perfectamente que ti estás detrás de todo isto. No, Sí. eu non teño que estar detrás de todas as mierdas que pasan aquí, o que? Pepe, isto non é broma ninguna, Que me chamaron os da Televisión de Galicia que están moi cabreaos. Está moi cabreado. Están cabreaos. Cuidado, E que nos va a mandar a Fran Cañotas, que nos mata berros a todos, ou que? Eles están dispostos a negociar con nós. Así? Sí. E eles que nos ofrece, que nos dan eles? Si entregamos os obreros de Galicia Bonita, Si os tuviéramos, si os tuviéramos. si entregamos os obreros de Galicia Si os Bonita, tuviéramos, si os tuviéramos. eles ofrécennos unha actuación na Liga dos Cantantes Extraordinarios ao frente con Antón Reixa. Non queren que lles devolvamos, Nótase bien, Moi ben, No. pois non me deixades outra opción. Ou me decides ahora mismo onde están os obreros ou subo o IBI a todo o ayuntamiento. Outra vez. Outra vez, por última vez, quen colleu os obreros de Galicia Bonita? Quen colleu os obreros de Galicia Bonita? É que isto é criminal. Eres tú, non? Oye, aquí un inútil. Primeiro teño que dicir eu, son eu. Despois ele, son eu. E pois... Ahora tú. Ahora tú. Pero xo dixo el antes, primeiro. Vámonos facer ben. Non pasa nada, vamos ver. Pregunta outra vez, alcaldesa. Quen colleu os obreros de Galicia Bonita? Fun eu. Sabío. Fun eu. Pixi e Dixi, aí os tendes.
Fun eu. Bravo! Claro. ¿Cómo te chamas? Iván. Iván, felicidades. Eres inútil, pero te lo primo pelo. No pasa nada. Non me vale, no. Non quero que se levante ninguén, porque sei que me está desfacendo a Espartaco e eu a película Xavi. Queredes encubrir a Pepe. Non estamos facendo Espartaco. Sí que estades, sí. Que sí, que os secuestramos todos, todo o pueblo. A quen? Os Claro, claro que sí. Todos xunto. Todos a una, como Fuentosasuna. Vamos a ver, Pepe. Todos a... A película de Cervantes. Pero que me estás contando? Todo o pueblo colleu os obreros de Galicia Bonita. Pero por qué? Bueno, porque hoxe en día é moi difícil que che veña un obrero a casa. Entón vimos os de Galicia Bonita, metímosle unha paliza, unha panadera, metímosle unha furgoneta, collímolos e xa está. Para facer as obras que temos pendientes nós no pueblo. É que esa xente traballa moi ben. Non traballa ben, pero son baratos. Estaban aí, había que coller. Entón, date cuenta que les van polas casas, fan a reforma e non cobran nada. É gratis. Non cobran porque lles paga a Televisión de Galicia. Ah, bueno, pois que a Televisión de Galicia que paga a reforma deste pueblo tamén, de Traspazos e listo, claro. Non é unha cadena pública, pois máis público que isto non hai. Que actúe como tal. É como unha obra, como diría eu. É unha obra social. É unha obra social. Como darlle traballo a Melendi na voz. É igual. Efectivamente, é unha obra de misericordia. É igual. Efectivamente. Efectivamente. E pódese saber que carallo de obra estades facendo vos? Bueno, a miña obra, cuidado. Que? Eu teño ali un jalpón onde gardo o trator e quero facer un chalé. E? E usted non me dá licencia, e entonces non me Non dá... lle dou a licencia porque o terreno non é urbanizable. Como? Que o terreno non é urbanizable. Veño a ver dentro dun ano, a ver se é urbanizable ou non. Como para arriba. Veño a ver. Voulle dar 8 plantas para arriba. A min vame poñer un plato da ducha. Está moi ben eso. Non quero gozar tampouco. E que che fa unha habitación na planta baixa para cando rompas unha perna tamén. Sempre se fai moito. O sea, que ademais de secuestrar os obreros de Galicia Bonita, está de los extorsionando para que vos fagan as reformas na casa. Sí, Pero que estades efectivamente. pensando, por favor? O noso plan é reformar todo o pueblo, que quede o pueblo ben bonito, piedra vista, bien bonito, vale? Cortinas con puxijos destes contras de madera, bonita, e venderlle o pueblo a Richard Gere. Richard Gere é o Superman, que máis nos dá a nosotros, calquera. É o mismo, Richard Gere é o actor que interpreta a Superman. Superman é o personaje, Richard Gere é a persona. Non é o mismo a persona que o personaje, non sei que a señora Luisa era, que sí que é o mismo, a persona que o personaje. Vamos a vender a Richard Gere. O mellor de todo é que con esos cartos vamos ir a comprar en Santiago. E vamos comprar todos, cada un seu, un piso en Santiago. Ou o que lle gusta andar moito en autobús non me lle doi. Pero xa é o problema de... A ver, mira que tendes feito cousas, Que lle parece? Estades chalaos, tedes feito cousas, pero desta vez foisevos das mans completamente. Completamente. Televisión de Galicia. Aí está. A ver, Cuidado, amenázanos con bailamos versión nenos. que non che entendo ninguna palabra que estás dicindo. Que teñamos cuidado que nos Pero amenazan están che molestando as palabras para falar outra vez. que nos bailamos con un especial nenos. Pues igual, non che entendí nada. Da igual, Dígame. Amenázanos. A ver. Que a Televisión de Galicia... A ver, que pasa? A Televisión de Galicia... Ahora xa non vai solucionar, ahora aprendiche. A ver. Enjanchache. A Televisión de Galicia... Sí. Amenázanos... Amenázanos. A nós. A nós. Amenázanos. Amenázanos... Nós. Cun bailamos. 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 Especial cativos. Vale, perfecto. Díalle. Diga. Vale. Perfecto. Pois me alegro un montón. Sí. Vale, gracias. Venga, chao. Non mo diga, que Galloso non quere dar as campanadas. Que che dixeron? Que xa están os obreros en San Marcos. Ah, sí?
Ostras, Xa o recuperaron? así. E como é posible? Como é posible que estén os obreros ali? Como fixeron? Fixeron un burato e escaparon. Fixeron un bravo. Pero mira que son buenos esos Claro, chavales. son obreros. Son obreros. Son duros. Pasou outro día a min, enterrei unha toupa viva e non sei como fixo esa fou. Sí. Pero estades de suerte, pueblo de Traspazos, porque a Televisión de Galicia non vos guarda rencor. Así que quere recompensarvos e queren gravar un programa aquí en Traspazos. ¿Ah, sí? Un especial. Gravar un especial aquí en Traspazo. Sí. E de que sería o especial? Un especial precioso con Eva Iglesias e Bertín Osborne. Que tal, Bertín? Un gusto. Como poco no venía por Galicia. como cambia usted en persona, ¿eh? Maravilla. ¿Qué tal, Eva? Eva igual. Eva está en misma. Menos teta o millón, pero está igual. Muy bien, Bertín. ¿Qué tal los caballos? Bien. Bien, pues ahí, bien. Alcalde, ¿usted qué opina de esto? ¿Eh? ¿Qué opina de esto? De qué? ¿Qué le parece esto? Que veñan aquí Eva Iglesias y Bertín Osborne. O que ten que aguantar Eva Iglesias, eu opino. Bueno. A ver. Pobriña. Mira, pobre. O que ten que aguantar Eva Iglesias relativamente. O que ten que aguantar. Porque dis que está cobrando por esto, por aguantar a Bertín Osborne, que lle tuveron que pagar unha cantidad de cartos tremenda. Dixeron a min. Que? Acabamos o sketch, porque por mí